Benvidas a Pingando. Eu son Laura, xornalista, e invítoche a aprender xunto a min todo o posible sobre o ciclo menstrual. Ola a todos e benvides a un novo episodio do podcast de Pingando. Hoxe temos con nos a Fati, a quen seguro que xa coñeceredes pola súa conta de TikTok, Diano Rural. Hoxe ven falar con nos de endometriose e en xeral das dificultades para conseguir diagnósticos médicos. Boas, Fati. Ola, Laura, encantada de estar aquí contigo. bueno, comenzando un poquinho polo principio, cando foi o momento onde te diches conta de que había algo que non estaba de todo ben nas túas menstruacións? Pois, a ver, o meu caso penso que non é o máis típico porque eu realmente coa menstruación nunca tive problemas. Nin sequera tive dores, de feito, extrañábame en outras amigas con mellor que se tiñan que medicar, que non podían facer cousas. Eu nunca tive molestias así fortes. O pode haber algún día con un pouco máis de cansancio e tal, pero sempre estive ben. Eu entereime, despois de moito batallar, pola formación dun quiste nun ovario, que é o que me causa a min a endometriose. Entón, cando, non sei en que momento, se é cando se está formando ou algo así, que me dá un jamacuco aí moi, moi, moi forte, pero logo nada, unha vez teño quiste, sí que é certo que teño episodios de cansancio moi fortes e non me sinto ben, pero antes de iso, é que eu me enterei con 30 anos ou por aí xa. Eu tive unha vida totalmente normal. Por iso tamén ao mellor custou darse conta do que era, porque ao non sufrir nunca dores ni nada, pois foi así un pouco extraño. Claro, que por iso creo que é tan importante pois falar con persoas que teñen este tipo de patologías, porque cada unha é un mundo. Normalmente, claro, o que máis se fala de endometriose é a dor, pero como che pasa a ti, pois pode que non sexa exactamente así en todos os casos. Sí, eu bueno, que de feito nin aínda que tuvera dores, pois nos meus tempos, como se consideraba normal, digamos, que é unha cousa que decía o jolín, entón si é normal a mí porque non me doe. Claro, que eras como o bicho raro porque non che doía. Xa, pasa moito. Como foi, o non existir esta dor, como te diches de conta de que tiñas este quiste? Pois foi, iso, cando me empezou a dar un jamacuco, eu chamo jamacuco, así, super forte, foi moi inesperado, porque, además, que me pillou en mal momento, eu estaba traballando no Festival de Ortigueira, bueno, quedamos ali da acampada, os astresados podemos acampar cerca de donde traballamos e tal, un día pola mañá, cando me quería levantar para ir para o posto, non conseguía incorporarme. E non sabía por qué. Foi unha situación moi extraña. E despois empecé a notar moitísima dor, pero unha animalada. Estábamos relativamente cerca do centro médico. Podría ir a pé, digamos, en 5 minutos, pero eu, como non conseguía moverme, pois era difícil. Entón, eu daquela estaba coa parella que tiña nese momento, entre ele e un garda de seguridade que estaba pola zona, me meteron no coche e achegaronme o centro médico. Foi toda unha odisea, o que foi baixarse do coche, cruzar a estrada, que eran uns metros para entrar pola porta, porque xa digo que non podía nin camiñar. E despois salí, pois, con moito medo, porque, claro, era unha dor, eu pensei que morría desmesurada. Chegaron a poñerme morfina porque todos os calmantes anteriores que me deran non facían efecto. Incluso vomitei da dor e todo. Claro, os médicos non sabían a que era debido. Claro, preguntaronme, estando no festival, se bebera, pois nada, unha cerveza pola noite e nada máis. Era como un pouco impíble, entón o que fixeron foi pois mandarme en ambulancia para o hospital. Logo xa de camiño, levaba tanto do paz encima que xa prácticamente non me doía nada, entón xa iba máis tranquila. E logo ali, pois, o quiste vírono dende o primeiro momento.
fixeronme probas, tal, viron un quiste no ovario, pero a min dicíanme que era un quiste que se iba a desfacer por sí solo e que non podía ser iso a causa da dor. A mí parecía ben surrealista. Logo é certo que me informei, xa pasado uns días en internet do tipo de quistes, e sí que existen uns que parece ser que se desvan, pero bueno, a mí no momento pensé que me estaban tomando pelo, porque tita, ya viste, pero bueno. Entón, bueno, pues que iso, que sí que efectivamente que tiña un quiste, pero que iso non podía ser causa de que eu estivera tan mal. Bueno, chegou un momento, claro, como xa con toda a medicación non tiña dor, pues deron má alta. Eu, bueno, vale, collín, saín do hospital, collimos un taxi, fomos para a estación do tren para voltar a Ortiga e ir a traballar. Eu, vale, que non tiña dor, pero eu notaba que as cousas normales non iban porque non podía camiñar dereita, tiñame que inclinar un pouco para diante. O sea, aí non, o meu corpo algo malo tiña. Pero bueno, como non me doía nada, pues eu tan tranquila, e ala fomos. Monto no tren, o tren en Ferrol, e cheguei á estación de Xuvia, creo, de dous minutos, e xa empecé a marearme, a encontrarme mal, en canto parou o tren na estación, xa me incorporei hacia a porta para baixarme, porque tiña medo de que se continuaba, que me dera algo moi forte no tren, sin poder facer nada. E cando saía pola porta, xa me mareei de tal xeito que me deu pa ir medio de lado a un banco que había na estación e tumbarme. A xente ali toda asustada, que lle pasa a rapaciña, que lle pasa a rapaciña, outra ambulancia. Segundo paseo no mesmo día. Claro, chego ali a urxencias, ainda non facía tanto que me fora dali, e algúns dos doutores do personal que estaba por ali xa me vira antes, yo, ti por aquí outra vez, pois xa ves, aquí estou. Entón, deixaronme ingresada, pero non polo quiste, o sea, eles decían, pues, estarás pa que che de un apendicite. Entón, estive ali, non lembro, xa hai anos, non sei se foi un día ou dous, sin comer ni beber, con suero, en plan, a ver si era apendicite. E cando viron que non era iso, pues, voltaron a darme a alta e pa casa. E aí empezou, pues, o meu ir e vir nos médicos, que te tomen de tola, xa decía ser hipocondríaca, que pasa, porque é certo que non tiña esa dor do momento de cando surdeu todo, pero non estaba ben. A ver, en apariencia podíaseme ver ben, pero eu non me sentía ben. Os amigos cando me comentaban, pero que che pasa, porque estás así? Porín, pois, físicamente non se me notará, pero eu non teño forza. Eu tiña que deitarme forzadamente, o sea, como... era unha cousa semellante a como me pasaba co embarazo, ¿no? Eso que lle pasa a moitas mulleres cando están embarazadas, que o seu corpo que non lle permite facer nada, que está como moi cansa. Era a sensación que tiña eu naquel momento. Entón, claro, eu estaba preocupada. Iba ás veces por urxencias, intentaba que no médico de cabeceira que me mandara algún especialista, nada, aquilo que o dichoso do que este se desfacía. E lembro eu xa estaba para rendirme casi. Eu estaba un día por urxencias, xa notaba que a xente alguna que me vería varias veces, que a ver, tampouco é que fora exagerado, pero unhas cuantas veces sí que fun, que ou ao mellor era a miña sensación de ir, que sempre me digan que estuvera ben, que me sentía mal. En plan, jolín, eu sei que estou mal, pero veño aquí, parece que veño pasar o tempo e dar a lata, non é iso. Uh-huh. E xa estaba casi por rendirme. De feito, non faltou nada para que non fora pa dentro. E ao final, cando me chamaron, pois atendeme unha doutora que teño mágoa del que non me lembro do nome, pero esa rapaza, jolín, que me salvou un pouco a vida, porque foi, díxeme, pero a ver, a ti quen che dixo que isto que se che desfai, isto non se che vai desfacer. De feito, estou vendo aquí, dende a primeira vez que viñeche, xa che medrou unha barbaridade. Ti isto te lo que operar. Entón, fixome xa, ela chamou para as enfermeiras porque me fixeran analítica de tumorais, e xa me pideu cita, fixome en lista de espera, pues, un pouco máis adiante, xa me chamaron para operarme. Non me operou ela, operoume un señor. Entón, claro, ao abrir, pois xa se sabía que ese quiste era relativo a endometriose. Que tampouco me informaron moito, ¿eh? Eu quedei en plan, vale, teño endometriose, iso que tuven que buscar. Eu información pola miña conta, en internet,
vin que era unha das causas probables de ser infértil, pillei un disgusto, el dicía sempre, a ver, nunca tivera presa por ter fillos, pero no momento que dis que pode ser claro. Que non o teñas, pois digo, eu, jolín, iso teño que saber. E nada, iso que me fun enterando moitísimo máis de cousiñas pola miña conta investigando que a información que me daban. E de feito que os vía bastante perdidos en xeral, a case todos, hasta que tiven a sorte que fun aquel día que estaba esta muller que me atendeu maravillosamente. Hoxendía xa estou indo a revisións con as rapaces, xa hai un departamento específico para endometriose, xa hai a cousa distinta, non? Claro. En aquel momento era un descontrol, falta de información, fora difícil. Claro, que de feito eses servizos creáronse precisamente para intentar que non pase o que te pasou a ti, que ao final é certo que ninguén pode saber de todo. Entón, eu que sei, por exemplo, hai moitas persoas con endometriose que teñen moitos síntomas estomacais e a persoa de digestivo que lles di, oe, igual tes endometriose. Pero claro, ten que ser unha persoa de digestivo que non se centre só nos temas estomacais, senón que teña un pouco esa mirada máis interdisciplinar. Entón, claro, son casos moi moi específicos e moi concretos. E ao final pois acaba pasando pois o que che pasou a ti. E sobre todo chamame un montón a atención este patrón común de que ti saibas que hai algo mal no teu corpo, porque ademais é algo que sabes. Sí. Como dixetes, literalmente que vai ao hospital e che traten de tola. Sí, é que xa non só me pasou con isto, pasoume con outros temas e con cousas da miña filla que eran super evidentes. Pero bueno, é o que hai. Se investigas un pouco e tal, pois tes sorte. Ese non, é que claro, eu senón turrara, eu despois de ir dúas veces que te mandan de volta para casa, pois haberá quen diga, bueno, pois aí o levo hasta que me dé outro jabacuco forte, a ver o que pasa. Claro, claro, que moitas veces, sobre todo pasa no caso das mulleres, que todos os síntomas son, o sea, son síntomas dunha enfermedade psiquiátrica. Entón, mandache para casa, pois iso, co que decías ti, es hipocondríaca, estás estresada, tes ansiedade, depresión, que en moitos casos será así, pero que se es así por sistema, pois chama un pouco a atención. Sí. É que me pasa incluso en cousas moi moi evidentes. Eu cando tive a miña filla naceu con uns defectos conxénitos. Un no corazón, que, bueno, non é grave, pero está aí, e outro que é fisura palatina. Que ese me chocou moito, en plan, porque endometriose vale porque non é visible. Pero fisura palatina, a verela, claro, non viña acompañado de labio leporino, que iso xa, según lleves a cara, se nota. Pero, cando lles dan a alta aos bebés, fanlles unha revisión, miranlle ben o corpo e tal, e solo é abrir a boca e mirar o paladar, e que non é máis. Pois deronos a alta. Eu non tiña nin idea, pero, bueno, a nena non morreu de milagro, porque choraba, unha primeriza, claro, ela non era capaz, ou ter a fisura palatina, non era capaz de tomar o peito. Eu, como non era de biberón, que lle quería dar o peito, pois non me enteraba moi ben do que pasaba, ata que un día chorando, deu a cabeza para atrás, e notei algo raro no paladar, que non sabía moi ben o que era, fume mirar o espello para comparar o meu paladar co dela, a ver como tal, e vin que había un oco que non tiña que estar aí. E cando volto coa nena para o hospital, dicindo, mira, esta nena ten algo no paladar, non sei que, pois o primeiro que me dixeron foi, pois se a doutora lle dou a alta, a nena está perfectamente ben. E o que deime en plan, bueno, non tiña ganas de batallar, a verdade, estaba cansa, recén parida, estaba, bueno, feita a polvo, e dixen, bueno, xerei pola privada, eu sei que a miña filla ten algo, máis que é que é visible, non é só que eu diga, é que me parece que tal. Coincidiu que pasaba por ali o xefe de planta e que entón, pois, fixeron unha mal, bueno, xa que está esta muller aquí, vamos a preguntar, e me deixo, pero vamos a ver, se ve a simple vista. E xa quedou ingresada a nena nese momento que estuvo, perdeu un montón de peso porque non estaba alimentada, claro. E sorte que fun, e que non me vin para casa, que cadrou que pasaba esta persona,
Pero vamos, que moitas veces te salvas por coincidencias así. Claro, e que xusto que diste, non tiña ganas de pelear porque estaba recén parida, que o máis normal do mundo, que xa o último que te apetece, é algo que tamén para min é como un patrón moi común, que son estas situacións de vulnerabilidade, porque tanto no caso da de Xiana como da endometriose, ti ao final estás vendo que hai algo que non vai ben, que non te están facendo caso, e ti estás nunha situación de vulnerabilidade porque non tes o coñecemento para saber que é o que pasa e a persoa que o ten non che está facendo caso e non che está tratando como se mereceras esa atención. Sí. Sí, eu sobre todo cando foi a endometriose, xa digo, estiven a nada de despois de ver miradas e tal na sala de espera de coller e arrancar, que por 10 minutos que estiven ali aguantando conseguín algo, que me atendera a persona que sabía, se non, pois igual a día de hoxe, pois non, nin sabería, nin que tiña endometriose non sabería nada, vamos. Claro, que eu coñezo moitas persoas que teñen endometriose que me din que cando van a consulta sempre van acompañadas, porque elas saben que son incapaces de digamos de responder ao profesional sanitario que as está atendendo, saben, o sea, xa dan por feito que as van tratar mal e que elas non van ser capaces de responder por esta situación de vulnerabilidade. E sempre van acompañadas dunha persoa que saben que pode responder. Entón, claro, que ti xa vayas con esa predisposición de teño que levar guardaespaldas como se fose, non sei, é bastante preocupante. Sí que bueno, non sei agora que xa, bueno, pasaron uns anos e todo iso, como está todo o tema do quiste? Pois, despois de operalo, pois moi ben, volta a vida normal, pero hai pouco, hai, non sei se foi no 2020, corro yo este do COVID. Bueno, non sei, non hai, é que eu para as datas, a min o... Sí, ademais a pandemia trastocou absolutamente todo. Pois, volvemos a dar outro jamacuco, claro, cando me deu ese jamacuco eu xa sabía o que era. Porque os síntomas, eu notaba unha dor, xa dixen, bueno, estou aquí que parece que vou morrer, pero xa sei que non vou morrer, estáseme formando outro quiste, ou teño o quiste ou algo así. Entón eu xa, cando fun por urxencia, xa fun dicindo, mira, teño endometriose, teño... Xa é diferente. A ir aí, claro. Non sei o que me pasa, a explicar, mira, xa tuve un tal, miraronme, viron, efectivamente, que voltaba a ter un quiste. Que eu cando iba a Ecuador, non sabía se o tiño ou non, pero supoñía que sí, porque os síntomas foron exactamente iguais. Efectivamente, pois outro quiste estaba aí. Entón, xa tamén o personal estaba un pouco máis preparado, recomendáronme, bueno, atenderonme en urxencias, deronme cita despois para o departamento de endometriose. Entón dixéronme que, bueno, que era operable, pero que si podía pasar sin operar mellor, porque tiña que volver a ser unha operación exactamente no mesmo sitio e tal, entón se vía que iba ben, que íbamos a probar a tomar, bueno, eu de toda a vida, xa antes de saber que tiña endometriose, tomaba a píldora. Dixéronme que, bueno, que podíamos probar a que en troques de tomara coa semana de descanso, que a tomara continua, para que non tivera regla, que así que o mellor que non me iba mal. E, bueno, estiven así un tempo, o que pasa que eu encontrábame mal. Si é certo que non tiña dores, porque si que cando me deu o segundo jamacuco, logo despois si que cando me viña a regla tiña dores que nunca na vida tivera. Entón, bueno, pois me empecé a tomar a píldora así de continuo. E chegou un punto, bueno, todo se voltou a normalidade, xa non tiña dores, todo moi ben, pero empecéime a notar tan cansa, unha cousa fora do normal, que non podía facer vida. Entón, eu chamei a, como se chama, a matrona do centro de saúde para dicirle, mira, eu estou pendente dunha revisión, pero ainda me faltan un par de meses, pero eu síntome tan mal que eu quería saber se podo voltar a tomar a píldora
como estaba tomando, en vez de tomarla toda seguida, porque eu creo que o malestar que teño é debido a iso. Entón, bueno, la puxos en contacto co hospital e contestaronlle que, bueno, que como non faltaba tanto, que procurara aguantar, ou, bueno, senón que fixera o que consideraba. E, ao final, eu sentíame tan mal que deixei de tomarla así e voltei a tomarla coa semana de descanso. Empecé a recuperarme e a sentirme un pouco mellor. Entón, xa cando tocou a revisión, me dixeron que bueno, que o quiste non medrara, que seguía estable e que se eu me sinto ben tomando así co descanso, pois que continuara así e a ver o que pasa. Derome outros 6 mesiños para outra revisión e fun facendo así e despois nesta última revisión, como o quiste pois voltaba a seguir estable e eu me encontraba mellor e xa non tiña esas molestias, pois xa me, bueno, pois entón vamos facer así e se non hai novidade, pois ves dentro dun ano. E se te atopas mal ou que sexa, pois xa nos avisas antes e vemos que facemos, se hai que operar ou non ou tal, pero bueno, eu as ganas de operarme tamén as aguanto ben, entón de momento, mentras non teña molestias, vou seguir así. Sí, claro, isto é moi común, o de que ao final moitas pacientes con endometriose requiren moitas operacións seguidas e o que se fai é intentar espacialas o máximo posible porque, vamos, senón para o corpo é tamén demasiada agresividade. Sí que me chama moito a atención o que dixeches de que dende que tiveches o segundo jamacuco que non, que xa que tiñas máis dor que antes non tiñas, porque isto é algo que digamos que se pensa moito nas pacientes que teñen endometriose, que como sempre están tendo dor, como que chega un punto no que se acostuman. E realmente funciona ao revés. Canta máis dor tes, menos a vas resistindo. Entón tamén é moi habitual que coa idade vayan sentindo máis dor. Pois sí, no meu caso, na segunda volta, si tiña dor. E bueno, ahora de momento solucionamos a ver, eu senón se volta a dor e todo, eu opérome, eu non quero. Claro. Non, porque non faz vida. Xa non faz moita vida cando eu esas etapas que teño dun cansancio extremo, eu esas tolervas moi pouco, porque a miña cabeza teño a ben, eu quero facer cousas, pero o corpo non me responde. Duro cando te, jolín, que ainda, a ver, non, xa fun máis nova, pero tampouco son bella como que eu teño moitas cousas que facer. E non son unha persona, eu sempre fun moi activa de querer seguir e facer cousas. E cando estou así, non, porque non é só non ter o corpo aí ben como para dicir, bueno, pois correr unha maratón, que non é iso, pero é que cousas básicas da casa que queres facer, non eres capaz. Iso, claro, que ese é o problema, que se acaba influindo en todas as esferas da túa vida. O sea, a xente di, bueno, endometriose é un problema ginecolóxico. Bueno, sí, pero que tamén se afecta na túa vida social, na túa vida familiar, de parella, como nai, coas amizades, no traballo. Entón, non se pode tratar só como un problema ginecolóxico. Bueno, ademais, na túa familia tamén está o diagnóstico de autismo, que tampouco é unha cousa nin doada, nin especialmente barata de conseguir. Entón, non sei como vives ti este proceso. É que parece que a mí me tocaron as cousas que non se ven. Porque, claro, cando tes algunha enfermidade ou algún problema que se ve, todo o mundo di, ai, pobriña, pois, como que te entenden, pero as cousas que non se ven é difícil, A endometriose, claro, afectate, estás mal e tal, pero como non se ven unha perna rota, nin se ven nada, pois parece que é unha tontería, que como si, non sei, que se te queixas de vicio, digamos. E o autismo, pois, é unha cousa así. Que, bueno, que eu, o diagnóstico non o teño, nin o vou pedir, ahora sei, non, por a causa do diagnóstico da miña filla. Como que lle deu sentido a moitas cousas da miña vida o sabelo, pero eu, ata hai nada, eu vivín sendo autista sin ter coñecemento delo e crendo que era, bueno, non vou dicir crendo que era como todo o mundo, porque eu sempre me notei distinta. Eu dábame conta.
pero non sei, distinta, pero vi unha vez unha muller que está diagnosticada de autismo e de altas capacidades, que xa é máis bella que a min, que di unha cousa que sei que sona moi fea, pero tiña a mesma sensación. É como que pensas que os demás que son un pouco parvos. Porque os autistas temos unha lógica moi aplastante. Entón, claro, non sei, era como, bueno, eu vivo aquí no medio dunha xente que fai unhas cousas moi raras que eu non lle vexo lógica, para min carecen de sentido esas movidas que lles pasan, pero serei rara, pero bueno, convivo, non? Entón era un pouco así, eu nunca me sentín como ser menos ou como ter un problema. Eu sentíame simplemente diferente. Sí, como que digamos que o raro o que tiña un problema era o que estaba fora. Que tampouco é que autismo si son problemas, sino bueno, que raro, pero non son mala, o sea, eu son feliz, non teño problema ningún, os que teñen os problemas son os demás. Claro, claro. Sí, que ao final o problema tanto no caso do autismo como no caso da endometriose, o problema é máis a sociedade na que vives que todo o demais. Sí, sí, sí. Eu adáptome, eu non vivo no conflito. Os meus conflitos son a hora de socializar e terse que adaptar a maioría. Pero eu senón problema ningún, vamos. Eu ben feliz que estou así. Despois de pasar pois por estes procesos de diagnóstico, aínda que ti non pasaras exactamente polo proceso do diagnóstico de autismo, pero sí que o viviches coa túa filla, que supoño que sería esta mesma sensación de que ninguén se fai caso, dirías que isto deixou algunha consecuencia en ti ou na túa forma de ver as cousas? Pois supoño que sí. Eu como que deixei un pouco de confiar no sistema. Eu, a ver, a miña filla ten o diagnóstico porque fun pola miña conta uns especialistas, apoquinei unha cantidade enorme de pasta cando a ver, se a miña filla ten uns problemas me derivan do cole, que se dan conta a Seguridade Social para que lle fagan unhas probas e botas máis dun ano indo un suposto especialista e non consigue darche un diagnóstico. Non só non che dá un diagnóstico, porque é que vale que ao mellor que non me dixera pois é TEA, pois é outra cousa, pois é tal, pero dame unha solución. Unha solución que lle sirva a miña filla para o día a día no cole. A única resposta que tiña todas as veces que íbamos e que me cabreaba moitísimo era esta nena ten moitos recursos e todo está moi ben. E decía, pero e todo o que che contei que non me quer ir ao cole, que chora, que non se relaciona cos compañeros, todo iso entón que é, iso está ben. É que é frustrante, é frustrante. Entón, bueno, pois agora xa pasou todo iso, xa estou contenta, xa nena ten un diagnóstico, pero claro, un diagnóstico que me costou uns cartos importantes e que eu os puiden conseguir, pero haberá outros nenos que teñan un problema como o da miña filla e que non teñan un diagnóstico porque non se poden permitir pagar un diagnóstico. Entón, que pasa? Que xa non son autistas porque non poden pagar un diagnóstico ou como vai? Que non o entendo. Claro, é que precisamente eu estou bastante pendente da comunidade autista que hai en TikTok. Moitas das cousas que vexo é que o que intentan é dar recursos para que as persoas autistas que non están diagnosticadas poidan facer a súa vida na sociedade que lles tocou vivir, precisamente por iso, porque como non teñen a capacidade para acceder a un diagnóstico, xa non é só que te digan, mira, este é, senón que non tes os recursos, non tes as axudas, faise todo pois máis costa arriba. Sí.
Sí, bueno, non sei exactamente agora como vive a túa familia todos estes diagnósticos. Digo, porque igual isto tamén tivo algún tipo de repercusión a nivel familiar ou a nivel social. Pois, a ver, a miña nai sospeito que tamén pode ser que teña endometriose, porque sempre tivo algúns problemas de dores no ventre e tal, non o sei, nin se mirou. Cando me deron a mí o diagnóstico, é como que lle parecen cousas raras, non sei como explicar. Temos tan metido na cabeza que ter dores na menstruación é iso que é cousas de mulleres que é moi normal, que hai moita xente que como que, non sei, que non lle dá importancia, que lle parece que é unha chorrada e que porque che dói a regla é normal, xa está. Non o consideran tampouco un problema. Conviven con iso. Miña nai Claro, convive. que nestes temas sí que hai unha barreira xeracional importante, sobre todo por esa educación que se recibe do que é normal e o que non é normal, sobre as vivencias e experiencias das mulleres. Sí, Sí. e logo con respecto ao tema, pues, deime conta, o sea, deu moitas explicacións o que eu vivi na miña vida. Claro, son filla dunha muller que tamén é autista. Fun liando cousas que me contaba de outras personas da familia, que tamén estou segura de que polo que me contan que eran autistas. Entón, eu o que quero, que eu tiven moita sorte, porque xa digo, eu non, a min o ser autista non me afectou moito. A ver, si que hai cousiñas no na miña forma de ser e tal, que a diferencia sempre che causa algún problema. Pero eu xa teño asumido, eu xa me non me autodiagnostiquei como autista nunca, pero si sabía que era diferente, eu aceptei, non? E vivía moi feliz na miña diferencia. Agora, o saber cal era a diferencia xa lle dá sentido. O que pasa é que miña nai é totalmente distinta a min. E miña nai, a día de hoxe, ten unha depresión enorme que eu penso que, bueno, outras cousas que lle influirían da súa vida, pero que moito é debido a ser autista e non estar diagnosticada e vivir intentando ser doutra maneira e iso que non sei, son eso causache moitos problemas psicolóxicos despois ao largo. Eu por iso xa digo, a min o meu diagnóstico non me interesa porque non vou gastar os cartos nunha cousa que a min non é relevante para min. Eu xa vivía feliz sin sabelo e agora que o sei, xa teño ferramentas para darme conta do que me está pasando e xa me Non sei o que vai ser dentro de 5 anos, pero a día de hoxe eu son feliz e non teño problema. Pero preocupábame moito a miña filla. A miña filla, a ver, miña nai, eu e a miña filla, as tres somos autistas, pero somos diferentes entre si. A min cando era nena, sospeitaban se sería altas capacidades. Aprendín a ler de forma espontánea con 4 anos, que é un rasgo que se dá moito no autismo, non necesariamente eres autista porque teñas esa característica, pero é unha cousa que se dá moito. Miña filla xa é diferente, xa iba a outro ritmo, ten moitos máis problemas para socializar, que foi a partir diso onde saltou a lebre. Porque eu, si é certo que interiormente tiña certas dificultades, ao mellor, para socializar, pero era máis ben se me llama unha rapaza tímida sen máis. Logo tamén aprendín a facía moito o que lle chaman o masking, non? Sacaba a miña parte extrovertida, o sea, eu disimulaba e nunca tive problemas, ao contrario, sempre tiven facilidade para facer amigos e logo outros problemas que causaban interiormente, iso vai á parte, pero eu saía de aí. A miña filla non, a miña filla non sabe relacionarse cos seus compañeiros. Ella é máis fácil, ao mellor, con nenos máis grandes que a saben levar, ela deixa seguir e tal, ou con outros máis pequenos, pero cos seus pares non.
Ahora este ano cambiou de mestra, que é moi importante ter mestres que comprendan un pouco a situación e que tiren por eles. Está moito mellor, pero o ano pasado era horrible, non me quería ir ao cole, porque claro, el ali non só non se sabía relacionar para xogar cos amigos, calquera problema que tivera non era capaz de expresalo, choraba, non, que iso, por eso decía, teño que conseguir o diagnóstico para esta nena, para que vayan as terapias, porque logo, se lle pasa como a min, e ten algún problema como é a endometriose, pois calquera cousa que teña que ir ao médico, non vai a pasar como a min e como a maioría. Xa vas neste clima de que lle claro. Quitan importancia, ela pois, non se vai saber defender, non vai saber expresarse, e necesita solución. E por iso, turrei co tema do diagnóstico, non quería esperar a que se viñera iluminación a da Seguridade Social, porque eu decía, dentro, levamos un ano e non me dá solución, pois isto vai seguir así eternamente, hai que buscar outro. Sí, sí, iso está claro, claro. En sí, era o que comentábamos, que autismo non é o problema. O problema é, pois, cando ves ese tipo de cousas, que elan ten dificultades para socializar ou para defenderse, que son cousas que nesta sociedade tens que ter un mínimo de competencias, pois iso, para que non lle pase como che pasou a ti. Dime. Eu non entro en conflito, xa digo, eu na miña casa desenvolvo perfectamente, vou por aí, non teño problema. Batallo cando eso, hai un confrontamento con outra persona que pensa distinto e tal, pois entre xa unha persona aínda que non sexa autista, xa te ven un pouco abaixo, cando eres autista, pois aínda che custa moito máis. Eu, a verdade, que tive moita sorte, xa digo, foi como que estuvera esta persona que me atendeu, esta rapaza, ese día, cambiou todo. Ese día vou e hai outra persona e volveme a dicir, mira, non tens nada, tira pa casa, pois aí estaría sin saber. Claro, claro. Bueno, pois eu penso que falamos un pouquiño de todo. E xa levamos un bo anaco falando. Sí que antes de deixalo aquí, eu quería aproveitar porque eu coñecín a túa canle porque Fran da Lobeira pasoume o vídeo de YouTube no que ti falabas un pouquiño da endometriose. E aí foi un pouco onde che comecei a seguir a pista, logo cando pasaches para TikTok vía todas as manualidades que facías, entón tamén aproveitar para darlle as grazas a Fran, que foi un pouco o que propiciou esta conversa. Nos conectou. Fran se me está llorando de todo. Sí, sí, que tamén por iso a comunidade que hai en galego pareceme tan guai, porque pasan estas cousas, eu, por exemplo, non coñecía o que facías, e unha vez que comecei a ver os teus vídeos en TikTok, encantoume, e aí seguín todo o tempo. Sí, é que o algoritmo ás veces non funciona, pero hai outras que sí, canto eso de estar na comunidade galega, eu vin xusto hoxe por primeira vez que me apareceu unha rapaza autista no TikTok falando en galego, que me sorprendeu, porque, claro, eu busco moito do tema, porque me interesa. Desde hai máis dun ano que vou buscando, nunca me saíra, ata hoxe. Hai moito material aí para ver que non sabemos. Sí, que realmente é moi bo, porque, claro, antes, tiñas o material como máis limitado e agora sí que me dá mágoa dicir, jo, a saber o que me estou perdendo, pero tamén me parece moi guai que haxa tanto contido como para que nos perdamos moitas cousas. Genial, Fati, pois nada, moitísimas grazas por vir aquí, por esta conversa tan guai e tan interesante, que eu creo que pode aportar e sobre todo pois que as persoas que están nun proceso de diagnóstico se sintan máis acompañadas ou polo menos menos soas ou menos pensando menos que eso lles pasa a elas. Exacto.
pues gracias a ti, porque además que fas un traballo de divulgación estupendo e iso axuda moita xente, porque iso hai moita desinformación e sobre todo polo tema este de que culturalmente como que sempre se lle quitou importancia, esta señal que aí va canles como a túa que dan esta visibilidade. Se non queres perderte ninguna entrevista, suscríbete a Pingando no teu reproductor habitual. Recorda que tamén podes seguirme en Instagram.